A conselleira de Infraestructuras e Mobilidade, Etel Vázquez, quixo coñecer de primeira man a marcha das obras da nova glorieta da estrada C550 na parroquia sonense de Xuño. A actuación a que a Xunta investirá máis de 322.000 euros permitirá mellorar a seguridade viaria nesa contorna, na que conflúen a intersección con alta densidade de tráfico. Segundo ela, se todo marcha segundo o previsto, os traballos poderán estar rematados xa o vindeiro mes de novembro. As obras supoñen fundamentalmente a execución dunha nova glorieta de 28 metros de diámetro exterior, a que, pois hai actuacións complementarias e importantes, a execución pois dun gran muro de mampostería que habilitará pois na súa cota superior unha senda para facilitar os desplazamentos. Unha obra completa con firme, sinalización, a eliminación e retranqueo dos servizos afectados e tamén, pensando nos usuarios vulnerables, nos peóns, pois un paso peonil na zona en dirección Ribeira. O alcalde sonense, Luís Soujo, agradeceu o investimento realizado pola Xunta nesta actuación, que responde a unha solicitude do Concello e que se suma a unha intervención semellante realizada tamén en Portosín. Que salimos da igrexa e días puntuales hai moitísimo tráfico e despois temos hacia Furnas, que temos o colexio, temos o centro de saúde, temos a Casa de Cultura, temos todo o tráfico que vai moitísima caravana a Furnas e tiñemos un problema. E nós o planteamos e a verdade é que foi xa poder poñerte a estudiar este problema e hoxe, dentro de poucos meses, é unha realidade. A maiores, nós estamos facendo unha inversión de 200.000 euros que vamos a facer unha circunvalación toda por trás do Anes, que vai salir o vial que vai hacia a parroquia de San Pedro, que todo o tráfico pesado vamos a desviar por aí. Aquí non tiñamos capacidade de ampliación e isto vamos a resolver un problema, porque ademais era un problema peligroso e tamén moitos dos nenos que incluso tamén van andando por aquí e ás veces aí pois é un vial moi estreitinho, non ten aceras e era peligroso. A conselleira de Infraestructuras aproveitou tamén a visita para avanzar outras actuacións importantes no municipio, como é o caso da nova depuradora de Queiruga, cuxo documento técnico, segundo ela, se está a rematar, para poder así sacar canto antes a licitación á obra.